A idea de crear unha tipografía propia para o Depor naceu a finais do ano 2023, onde se deu luz verde para crear unha nova identidade corporativa para o clube bastante ambiciosa. A Faro é unha tipografía inspirada nun lettering que eu mesmo deseñei para as camisetas da temporada 22-23 e a raíz dese lettering desarrollouse a tipografía Faro. A inspiración dese lettering e tamén, por conseguinte, da tipografía Faro son as formas de letra que saíron do laboratorio de formas de Sargadelos do século pasado. Unhas formas de letra que no imaginario colectivo galego se identifica con Galicia, claramente. O maior reto para diseñar esta tipografía, quitando o técnico, foi a nivel personal e emocional, digamos, porque eu son diseñador de tipografía e ademais son deportivista, entón iso para min foi unha responsabilidade enorme o de ter que deseñar unha tipografía para o clube dos meus amores. Tanto Faro como Proa son familias moi versátiles, moi extensas. Cada unha se adapta a diferentes necesidades de comunicación debido á envergadura dun clube como Deportivo, que necesita de diferentes estilos para transmitir diferentes sensacións. A Faro conta con máis de 55 estilos e a Proa conta con 18 estilos diferentes. A simple golpe de vista, cando alguén lea esa tipografía, vai saber de primeiras que quen lle está falando é o Deportivo. E dependendo do estilo que se escolla, tamén vai saber como lle está falando.